como decía, desta convención salen moitas conclusións. Non imos negar que hubo nestes últimos meses no Partido Popular cuestións internas que o mellor alonsaban un pouco do que de verdad lle importa aos cidadáns, e creo que nesta convención se volveu tamén nese sentido a retomar o discurso do que de verdade lle importa a xente, a retomar un discurso en positivo de facer propostas para despois trasladalas a un partido que quere ser, insisto, opción de goberno en moitísimos concellos, dende logo en Galicia, nos 315 concellos, e, por suposto, a nivel nacional. Eu creo que contamos cun programa despois deste sábado, deste venres, sábado e domingo, máis enriquecido, porque podemos poñelo en común coa sociedade civil e con expertos en moitas materias para confrontar opinións, ás veces de acordo coas posturas iniciais do partido, ás veces en contra, pero creo que ao final sempre é enriquecedor sacar conclusións e saber incorporarlas ao programa electoral. Porque ao final o que quixemos nesta convención é que o Partido Popular de España e tamén en Galicia salga con un ideario que coincida coa maioría do que pensa agora mesmo a sociedade española, do que pensa a maioría da sociedade galega, e xa digo, en definitiva, facer un partido máis unido, un partido máis forte e un partido máis cohesionado, porque é un partido que está máis en diálogo permanente e máis en contacto coa sociedade civil. O nos damos por satisfeitos pensando que o noso programa, as nosas propostas están, despois desta fin de semana, aínda máis a pé de rúa no Partido Popular de Galicia. Vamos a seguir, como digo, reforzados despois da Convención de Barcelona, facendo que xa estamos facendo, que seguir facendo moita campaña de rúa, seguir escoitando moita xente e seguir comprometéndonos a que despois todo aquilo que escoitamos e o levamos como propostas de goberno, cumplilo, neste caso, dentro do goberno da Xunta de Galicia. Por iso vamos a seguir traballando nas oficinas parlamentarias, atendendo a xente, tendo as abertas, que a xente acuda ali a decir o que lle preocupa, a decir o que non lle gusta do que está facendo o goberno da Xunta e a decir o que lle gustaría propoñer para que se faga, se está facendo, que se faga todavía mellor. Seguiremos traballando nesas comisións sectoriais que anunciamos ao principio desta nova etapa despois do Congreso que fixemos en maio, moitas comisións sectoriais con xente independente que traballe internamente no partido para facer propostas que conecten coa xente e, por suposto, seguir aproveitando as novas tecnoloxías para seguir recollendo todos os testimonios que a xente en tempo real nos quera trasladar. En fin, eu quero, falamos tamén no Comité de Dirección de confrontar
este panorama que creemos que temos no Partido Popular de Galicia, co que nos estamos topando na oposición que sigue facendo a súa labor a golpe de querella continua, a golpe de crispación continua, amosando que ao final a situación non mudou demasiado respecto da que había antes do 1 de marzo. O Partido Socialista parece que Partido Socialista e o Bloque parece que siguen pactando sempre que teñen ocasión estes distanciamentos que pretendían facernos ver, especialmente o líder do Partido Socialista, o señor Pachi Vázquez, non son verdade, o vemos en cada ocasión, pactaron no Carballiño hai moi pouco tempo, un concello moi significativo, o sea que foi o concello que foi alcalde, acaban de pactar en Porto do Son e supoñemos que seguirán pactando alá en todas as partes onde teñan ocasión e siguen amosando que un se necesita o outro. O Partido Socialista inda por riba sigue en moitísimas cuestións en mans do BNG sendo o partido mayoritario e, en fin, ao final todo eso se traduce en que o que din dunha suposta superación non é verdade, o que din ao final e a práctica da oposición é simplemente gobernar a base de querella e gobernar a base de intentar crispar, non seguiremos facendo a ruta que tiñamos marcada e que, como digo, quedou reforzada na convención que celebramos este fin de semana en Barcelona. Seguir en